Só vou dicir que o preservativo acabou sendo un globo, vale? Inflado. Ben. Porque la quería realmente comprobar canto de elástico é poderoso. Foi unha historia moi bonita, moi gráfica, moi didáctica. Foi maravilla, seguro. Estou vendo, empezaste hinchando unha, despois hinchaste 20 e tantos para unha festa de cumpleanos. Sí, exactamente. Eu todo o que sei do amor, non sei se vos falei alguna vez de meu tío avó, o gran referente no amor foi el, que morreu solteiro. Meu neno, do máis importante da vida é querer e que te queiran. O amor na vida é algo fundamental. Se non tes amor, pois non poderás desfrutar dunha vida plena. O amor é a sal da vida. Sí, hasta que ven o médico e che quita. E despois quita o viño e as carnes vermellas. E así é como che van quitando a vida. E se non hai vida, podenlle dar ben polo cu ao amor. O amor é esa cousa que hai entre dúas persoas, entre dous seres. E moi importante do amor é a sinceridade. Eu recordo, por exemplo, que meu pai sempre lle dicía a miña nai: Remedios, dime algo con amor. Si xa sei que parece un chiste, pero miña nai dicíalle amorfo. E meu pai emocionábase, porque meu pai tiña as súas eivas físicas. Non era agraciado físicamente, digamos. Pero aquelas palabras facían que meu pai se emocionase cada día. Bicábanse. E despois botaban un foguete. Pero o amor máis importante que existe e que existirá jamás será Guillermo Amor, futbolista do Fútbol Club Barcelona. Teño un amor en Rianxo e outro en Vila García. Para ver os meus amores teño que cruzar a ría. Pena que non te colleron no medio e te mazaran a hostias porque andar contando que tes unha en cada sitio vai pola vida.